A Mancomunidade do Salnés aproveitará o seu paso por Fitur para celebrar en Madrid diversas reunións. A pouco máis de 2 semanas, o ente comarcal xa ten pechado un encontro con Lotarías do Estado para facer unha serie da comarca. Hai tamén xuntanzas con varias empresas tecnolóxicas e encontros con turoperadores. Neste caso, un dos mercados que máis interesa é o chinés. É un mercado que lle gusta moito a nosa comarca, entón pois o que seguiré potenciando, non? De feito xa demos a coñecer que temos un convenio asinado ca cidade de Don Joan, que é unha cidade pois na que hai moitísimas empresas tecnolóxicas e que están moi interesados na nosa zona. Entonces nos parece que ademais é un turismo pudiente que beneficia, como non, pois a nosa comarca, os nosos hosteleiros, que é o fundamental. Este ano os concellos que terán un peso destacado en Fitur dentro do espazo da Mancomunidade serán Cambados e Meis. A localidade aproveitará para poñer en valor a súa riqueza natural. Se vai a presentar como un concello con un turismo distinto, un concello de un turismo de natureza, de interior, de sendas, de ríos, de arquitectura, de playas fluviais, pois un turismo que é distinto por desde máis concellos costeiros, non, que son os grandes referentes turísticos. A noso que nos interesa pois vender pois a variante espiritual e a tranquilidade que se vive neste concello, que é pois distinto, completamente distinto que os demais. A presidenta da Mancomunidade descarta que o PP boicotea a presenza do ente comarcal na principal feira de turismo de España. Celebra que o alcalde de Sanxenxo, popular Telmo Martín, confirmase xa a súa presenza en Fitur da man da Mancomunidade. Sei que o alcalde de Sanxenxo vai asistir, sei que o alcalde de Vilagarcía vai asistir, que o do Grove, que o da Illa vai asistir, a alcaldesa de Cambados vai asistir, o alcalde de Meaño pois sei que tamén vai asistir. Pois creo que me falta solamente Vilanova por saber, que estaremos encantados de que este ali pois tamén representando o seu concello. O Concello de Vilanova pola súa banda confirmou xa a Canal Rías Baixas que ten intención de acudir á edición deste ano de Fitur. Iso sí, vai no facer a través da Xunta de Galicia.